A Federación do Metal da CIGA, CIGA Metal, forma parte da Confederación Intersindical Galega, central sindical de clase que defende os seguintes principios. Mellora das condicións laborais das e dos traballadores. Marco galego de relacións laborais e construción da central sindical única galega. Profundización democrática e social constante até a fin da explotación económica e a opresión de todo tipo. Superación do sistema capitalista e a construción do socialismo. Fomento do antiimperialismo no camiño dunha nova orde internacional, pola emancipación de traballadores e povos. Plena soberanía nacional para o povo galego. Defensa da lingua nacional, o galego. A CIGA é a maior central sindical galega en número de afiliados cotizantes, con alrededor de 80.000 membros. Acadou unha representatividade do 25% nos recentes procesos de eleccións sindicais. A CIGA é un actor fundamental da loita de clases en Galiza, opóndose con firmeza desde os seus precedentes sindicais nos anos 70 a incorporación ao mercado común e á Unión Europea, contra as catastróficas reconversións industriais e agrarias. As loitas da CIGA lograron mellores convenios e maior conflictividade laboral en Galiza a respeito da media estatal, organizando 14 folgas xerais desde a queda do franquismo. Conta con 9 federacións sectoriais, pertencendo 3 delas a FSM, Metal, Construcción Madeira e Químicas Enerxía. A confederación non está afiliada a ningunha internacional. Entre os servizos á afiliación, destaca a Caixa de Resistencia para apoiar as folgas de longa duración. Tamén a Caixa de Solidaridade Alimentar para os membros de menores ingresos. O sistema de cuotas é proporcional aos ingresos mensuais dos filiados e filiadas. Desde o inicio da crise, a CIGA loita con firmeza contra os recortes neoliberais dos gobernos ás ordes da troika dos monopolios. Tamén contra a legislación antiobreira que impón o goberno español, que xera cifras dramáticas de empobrecemento e desemprego. A carencia de control sobre sectores básicos da economía galega acelera o proceso de destrución de sectores fundamentais, como a construción naval, o sector enerxético ou a produción agrogandeira. Galiza pasou de 160.000 desempregados en 2007 aos case 300.000 actuais, sobre unha poboación de 2,7 millóns, oficialmente un 21,28%. Este dato non ten en conta a alta taxa de emigración. Perto de 77.000 mozos e mozas emigraron estes últimos 4 anos e 140.000 de menos de 35 anos quedaron sen emprego, 30.000 no último ano. Na mocidade, as cifras de paro acadan o 50%. Hai 84.500 fogares con todos os membros parados. O salario medio en Galiza é o segundo máis baixo no Estado español, o que non chegan o 60% de asalariados no noso país. Perto da terceira parte cobraron en 2012 tanto ou menos que o salario mínimo interprofesional, situado en 840 dólares ao mes. Das últimas folgas xerais, a CIGA levou a iniciativa o 29 de marzo de 2012 e organizou en solitario en Galiza do 27 de xaneiro de 2011 contra unha reforma das pensións que pactaron co goberno as centrais sindicais Comisións Obreiras e UGT, pertencentes á CSI. A Federación do Metal conta con 15.000 filiados e filiadas, representando o 18,7% do total na Confederación. Acadou unha representatividade do 36% no seu sector en Galiza, con áreas de maior implantación, como a provincia de Pontevedra. A CIGA Metal inclúe os subsectores da automoción e do naval, onde ten liderado importantes loitas en prol da melloras nos convenios colectivos e na defensa dos postos de traballo. Enfrontou a represión gobernamental e policial para tentar frear as demandas operarias. Okay.
representar a CIGA en motivo de represalias e mesmo de despedimentos en moitas empresas. Desde o ano 2009, perdéronse máis de 15.000 postos de traballo neste sector. A construción de barcos está paralizada en Vigo e Ferrol, sobre a que aínda pesa o veto da Unión Europea a construción naval civil en Navante a Fene. Esta parálise vendada por unha reconversión encuberta que conta coa complicidade dos gobernos. Hoxe, a CIGA Metal continúa a súa loita en prol de sectores industriais vitais para a economía galega e acompaña a CIGA na batalla contra a precariedade, a perda continua de dereitos laborais e sociais, as privatizacións e o empobrecemento. Realiza chamados continuos á clase traballadora galega en movilizacións para confrontar as políticas dos monopolios e da UE, aplicadas en Galiza e no Estado español, quer polo PSOE, quer polo PP, os partidos maioritarios no Estado español. A nosa federación confía na capacidade da nosa clase traballadora para combater estas regresións e virarmos o rumo a un sistema en prol dos intereses da maioría social. Tamén acredita na articulación dunha resposta internacional fronte ao proceso de concentración e centralización que marca o capital.